Bueno, boas tardes a todos. Benvidos a esta homenaxe ao Padre López Calvo e máis ao Festival de Bandas de Música de Porto Bravo que, bueno, de Lousame, que se celebra en Porto Bravo que teremos despois de rematar este acto de homenaxe aquí. Acto que coincide co Día das Letras Galegas por varios motivos. Un, pues, como ben dixo Teresa, porque fai 15 anos que a banda de Lousame dou o seu primeiro concerto e parecíamos pues, unha boa ocasión neste momento para rendirlle homenaxe a unha figura que pues, no seu momento foi importante na constitución da banda porque, en principio, cando se creou a banda, ahora polo ano 96, pois Prudencio tuvo a idea de chamar a Escola de Música López Calvo e a banda de música López Calvo. Por outra parte, tamén, porque queríamos darlle continuidade a unha actividade que empezamos o ano pasado, que foi a celebración dun festival de bandas aquí en Porto Bravo. Como sabedes todos os veciños de Lousame, levamos xa cuantos anos que organizamos un encontro de bandas no verán, que se fai no campo de festa de San Roquiño, que este ano será o 28 de agosto. No que se lle fai homenaxe a Prudencio Romo. Pero o ano pasado pois empezamos tamén coa celebración de outro encontro de bandas na outra parte do concello, neste caso, aquí na parroquia de Lousame, no lugar de Porto Bravo, e como ano pasado se vemos moi ben, pois este ano decidimos facelo. E como nós somos moi traballadores, creo que xa somos traballadores demais, facemos moitas actividades, posimos facer unha actividade máis que a de celebrar outro festival de bandas. Non creo que haxe moitas bandas en Galicia que fagan dous festivales de bandas. Vamos facer